A exposición retrospectiva sobre Manuel Ayaso, que se inaugura este sábado no Lustre Rivas, abrirá o programa do Lecer na Ribeira, que encherá de cultura a capital do Barbanza durante todo o verán. Imos a comezar o vindeiro sábado 6 de xullo cunha exposición que se inaugurará no Centro Cultural Lustre Rivas, unha exposición que tiñamos moitas gañas de facer, unha exposición moi importante e relevante para a Ribeira, que é sobre Ayaso, non? Ayaso único, retrospectiva dun xenio. É unha mostra na lembranza do noso fillo predilecto, un ano despois do seu falecemento, que nos permite explorar a auténtica originalidade do seu estilo e do seu simbolismo, combinando pezas da súa época de estudante ata prácticamente a actualidade, deixando de manifesto as distintas técnicas por el traballadas dende a figuración, o muralismo, o grabado ou o debuxo ata a súa adorada punta de prata. Haberá máis de 30 actividades para todos os públicos e das máis variadas expresións artísticas, concertos, contacontos, danza, cine ao aire libre ou mesmo unha gala de novo circo galego, que será este sábado ás 8 da tarde no auditorio. É un circo para público familiar, vale? Comentaban antes os compañeros, pois iso, que a partir de 4 anos poden ir tanto pois os nenos, adolescentes e incluso adultos. Eu non son unha nena, pero gústame moitísimo, por exemplo, ese tipo de programación e seguramente me pase por ali, non? Terá lugar ás 8 da tarde, está todo desplegado na programación do auditorio, pero fago fincapé, terá lugar ás 8 da tarde. A recollida de entradas, sabedes, vai a ser dende unha hora antes nas instalacións. En esta gala pois vai estar presentada pola artista e influencer Corina Mañá. Van a actuar a compañía des astronauts, o malafarista Isla Letrisca e os artistas cómicos Fran Rey e Félix Rodríguez. Os interesados en coñecer o programa en detalle poden facelo a través da web municipal. Conta coa colaboración da Rede Cultural da Deputación da Coruña, o programa Cultura no Camiño da Xunta e diversas entidades sociais do Concello, como a Real e Ilustre Confraría da Dorna, que está preparando unha mostra fotográfica.